Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Aquí está un día de chuvia, un día cativo, un día de non ter moito máis que facer que a poñerse a facer algo con unha calabaza. E hoxe toca algo dulce. Vou vos a enseñar a facer un pastel de calabaza. Ou unha tarta de calabaza. Non sei moi ben cal é a diferencia, pero vou a mirar. E agora xa vos conto. Vamos pa a cociña. Ala, xa fixen os deberes e agora xa sei cal é a diferencia. Vou volar contar por si vos tamén vos collía a dúda. Resulta que pastel díselle máis ben a unha cousa pequena individual que é para comer unha persona sola. E tarta díselle a unha que é para compartir, que é como máis grande. Pero hai outra diferencia. Un pastel pode ser salado ou dulce. E unha tarta sempre é dulce. Entón, aclarado o tema, eu vou vos a facer unha tarta de calabaza. Calquera tipo de calabaza que teñades, calquera tipo de calabaza que sexa comestible, vale vos para facer esta receta. Eu escollín coller esta porque é a que máis facilmente atopades nos supermercados a vender, que lle chaman calabaza cacahuete ou calabaza violín. O primeiro que hai que facer é cortar e limpar a calabaza. Témola que estonar. Para iso, quitamos deste pirico que sale moi ben así, en vez do cuchillo, batémosolle como ao revés e salenos así. Agora, cortamos a calabaza, clavamos o cuchillo, poñemos un trapiño aquí na punta para axudarnos a facer forza e baixamos para baixo. Para que nos resulte moito máis fácil, cortámola á mitad e despois cortámolo en medias lunas, delgadiñas, porque así deste xeito podemos estonalo con moitísima máis facilidade porque esta piel é moi dura e así non temos tanto peligro de cortarnos nós. E esta parte que é máis dereitiña podémola estonar así. O primeiro que temos que facer é, do quilo de calabaza que temos para botar, máis ou menos á mitad, picámolo en cachiños moi pequeniños e delgadiños. Podémolo picar así co cuchillo ou picalo na tabla. Mais ou menos, que tampouco non ten que ser unha cousa moi exacta. Entón, agora aquí botámoslle os 4 ovos, o leite ou kéfir, o azucre, unha cucharadiña de canela e unha cucharadiña de mantequilla. Isto agora témolo que triturar hasta que quede totalmente desfeito. Veredes que queda unha cousa bastante líquida. Añadímoslle a fariña. Ahora vamos a empezar a picar a calabaza que nos queda, ou esta restante, en cachiños pequenos, sin preocuparnos demasiado tampouco polo tamaño nin polo grosor. Estes máis ou menos son como de 2 ou 3 milímetros. En vez de leite, podedes botar kéfir, porque foi o que fixen eu. Tiña kéfir e calquera receta que leve leite pode ser sustituído polo kéfir. O mismo pasa co azucre, pode ser blanco ou moreno ou endulzante que vos queirades ou que podades tomar. E incluso podedes variar a cantidad, podedes botar o doble ou a mitad. E, por suposto, a canela é opcional. Podedes botar outro tipo de aromatizante, a ver se me vai salir ben a palabra. Outro tipo de aromatizante. Que artificial quedou. E, por suposto, a canela é opcional. Podedeslle botar outro tipo de aroma se non vos gusta a canela.
Por exemplo, ralladura de limón. Ou non botar de nada. E unha cousa a ter en conta é que cando se fan este tipo de tartas, a cantidad de fariña é tamén orientativa, porque non é como un biscoito que teña que ser todo medido exacto para que che salga ben. Si vedes que, por exemplo, os vosos ovos eran máis grandes, pois e vos queda demasiado líquido, aínda axeta un puñado máis de fariña se lla quixerades botar. Vades a conseguir unha tarta un pouquiño máis seca, pero axeta máis fariña. Ou algunha menos tamén, se os vosos ovos ao mellor eran algo máis pequeneiros. En un molde así desmoldable, si tendes, se non calquera outro, botamos así unha pouquiña mantequilla e poñemoslle papel, que se o arrujades así ben e o volvedes a estirar, adáptase moito mellor ao molde. Emborcamos a nosa masa. Agora quédanos cortar o outro cachiño de calabaza para poñelo pola arriba a adornar. En vez de calabaza podedes botar outra fruta, non sei, por exemplo, unha masán cortada en láminas e colocada ben toda a de arriba para que quede bonita. Eu vou botar calabaza, porque esta tarta é de calabaza exclusivamente, pero que sepades que lle podades botar... O sea, que lle podedes mimar, é como se me lan coa latrava. Pero que sepades que lle podedes botar outra fruta. Eu vou a cortar con este utensilio que encontrei no Ose, nunha tienda. Eu recordo isto, cando era pequeniña, só tiñamos na casa, non sei quen o trouxera do estranxeiro, dios mío, porque aquí non había estas cousas. Pero miña nai nas festas e nas ocasións especiales cortaba as patatas fritas para acompañar a carne con un chisme idéntico a isto. Bueno, idéntico non, pero era moi parecido. E fixome moita ilusión. E vino e dixo, pois vou non levar para cortar a parte de arriba. A ver se me sale. Se non corto co cuchillo xa está. Pois corta genial. Agora por arriba, para que se nos caramelice ben, quédanos botarlle un pouquiño de azúcar, unhas puntiñas de mantequilla e, por suposto, se vos apetece, se queredes, podedes botar tamén un pouquiño de canela. Solo nos queda metela no forno. Ten que estar xa precalentado. O sea, tendelo que encender un pouquiño antes, máis ou menos no medio do forno, a temperatura sobre 180, e agora vai a depender un pouquiño do calor que teña o voso forno, da humedad que teña a vosa tarta, porque os ovos podían ser máis ou menos, a calabaza pode ter máis humedad ou menos humedad, pode chegar a estar hasta 50 ou un pouquiño máis. Entón, a mellor maneira sempre é, aos 35 minutos ou 40, clavarlle unha punta dun cuchillo. E se sale seca, é que xa está. E de vigilando que non se queime moito pola parte de arriba, se non baixadeslle un pouquiño o calor, ou quitadeslle o calor tamén da parte de arriba en algún momento, ou poñedeslle un cachiño de papel de aluminio. A tarta está casi a punto de caramelo. Esta tarta vai a levar un pouquiño de mermelada por encima. Podedes botar mermelada da compra, artificial, pero a min, como me sobrou casi esta hora que leva a tarta no forno, e me sobrou tamén calabaza, pois aproveitín o tempo máis a calabaza. E estou facendo mermelada de calabaza, que non vos digo como se fai por non aburrirvos. É unha mermelada normal feita con calabaza que metín no microondas e a mitad do peso da calabaza en azucre. Se queredes a receta desta mermelada, facedemos saber, dicidimo tamén nos comentarios. E se queredes máis recetas de calabaza, avisade tamén, facedemos saber, porque teño para aburrir, para que depois non me dixades que eu non sei como se come a calabaza, que me sabe mal. Haina que preparar dun xeito axeitado para que che sepa ben. A miña levoulle coserse 50 minutos.
Esta tarta cortase mellor cando estea en frío, pero como xa teño a mermelada lista, mirade que pinta ten tan chula, pois xa lla vou deixar botada hoxe. Vou a quitar pouquiño a pouco o papel, vou a volver a poñer o molde para que non perda forma, porque aínda está algo blandiña. Se vos gustou este vídeo, porfa, non marchedes sin darlle ao like, non vos vai a costar nada. E se non estades suscritas, animadvos e suscribidevos porque tampouco cobran nada. É totalmente gratuito. E se queredes xa, podedesme axudar a compartilo, onde queirades, en redes sociales, polo WhatsApp ou por donde vos preste a vos. E nada máis, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.